Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, babó, era poeta, doa, doa, cuidaba da bestia, doa, doa, e doa, doa, a tía Maricha quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. O século XX foi o tempo no que se concentrou o maior número de inventos e achados técnicos e tecnolóxicos na historia da humanidade. Foi o tempo en que estes inventos chegaron con gran celeridade á vida concreta e ordinaria da maioría da poboación. Desde o arado de ferro á penicilina e da enerxía eléctrica á internet, os inventos cambiaron radicalmente o modo de vida da xente, ata o punto de que chegou a pensarse que o doa-doa do progreso era irreversible e non tiña límite ningún. Hoxe a conciencia que temos dos límites da natureza e da vida mesma pon en cuestión aquel vello optimismo. Cerca da miña casa, xa da porta, mirei como sempre que xa había de frente, baixando polo camiño, entón vin un resplandor como un fogonazo, como unha cousa que deslumbraba, e a primeira impresión foi tremenda, terrible, de medo, porque pensei que ardía a casa. E resulta que non ardía. O que había era unha luz que a mí me deslumbraba, que me deixaba quedar, pois, maravillado, e quedei pasmado mirando para ela. Era a luz eléctrica. Antes ali non había corrente eléctrica. Alumbrábase con luces de carburo, ou sea, de cetileno. Cando chegou a luz eléctrica, cambiou todo, cambiou moito. Houve máis limpieza, porque se vía máis a limpieza. As casas foron bastante para arriba, porque prácticamente no inverno, ás 9 da mañán é noite, e ás 6 da tarde é noite. Entón había que recollerse. No 58 puñeron todo, 59 no mes de marzo, abril, marchei para o Cortel, e aos poucos días escribeu-me metido dicíndome, e deron a luz. Prácticamente aí ganáronse máis de 5 horas de traballo no inverno con isto, a parte do ben-estar. Cando apareceu a luz eléctrica, desapareceron hasta os tardos. Saben o que era o tardo? O tardo era a expresión galega do demo. A radio, outro invento grande. Na miña casa fixo un que se debía dedicar a eso, dunha parroquia ali cerca, e unha cuñada miña que estaba en Santiago, pois, encargoullo. Tens que facerlle unha radio daquela, vivía ainda seu pai, o meu sogro, e fixolle unha radio grande que traballaba de maravilla. No barrio que vivíamos só tiñamos noso aparato de radio. E viñan a escoitar, vivíamos ademais nun baixo, e viñan a escoitar ali todos os veciños ao patio. Despois, sí, houve varios que empezaron a ter unha radio, e claro, íbamos a escoitar ali. A radio que oíamos eu era do director do colexio onde estudiamos, o Colexio Santo Ángel. Era unha radio que se oía a unas determinadas horas, outras non se oía, tal era. É a J48 Radio Vigo, non se me olvidará. Pois coitábamos de todo, os partes, os deportes. O meu sogro gustaballe moito, puñíase ali ao pé da radio, escoitando os partidos. Empezamos a ser máis sociales, empezamos a conocer as noticias do mundo, empezamos a coller cultura, e veu tamén a afición das novelas. Pero a radio non fixo tanto impacto como fixo a televisión. Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Eu creo que o invento e a tecnología
que máis axudou, eu creo, personalmente, a xente do campo foi a televisión. E claro, non había... Non se tiñan en todas as casas, había moi poucas casas en que tiñan a televisión, e entonces é o que máis impactou. Porque a xente da aldea máis remota, se había poste de repetidor, ahora xa hai todo, pero entonces non había tal, recibía a mesma información que recibía a xente que vivía na Porta do Sol de Madrid. Só había unha televisión española, non? Eu vin a primeira televisión na miña vida en Rianxo, e cheguei a casa asombrada e dixei, e ven esas personas, e hasta falan. En blanco y negro. Entonces, los primeros televisores, pues, se iban a ciertas cafeterías. Eu a primeira televisión que tuven, pois foi cando os Xogos Olímpicos de Montreal. Y entonces allí era una cafetería, tenía bastante profundidad. Y en la parte de atrás habían montado una especie de cine. Entonces habían colocado las mesas así y los asientos para que la gente pudiera ver la televisión que la habían puesto allí. Entonces íbamos allí a tomar el café y a ver el cine. Que era la televisión. Unha das primeiras cousas, o cepillo de fregar os bancos, fregar as mesas e fregar as pedras da cociña, porque se fregaban con cestas ou con piornos. Eu conocín o bolígrafo a través, estando en Celtia, me parece que era tal así, a través de un veterinario que viu de Venezuela, que o había comprado ali, pero que eran importados dos Estados Unidos. Traían inventos. A primeira sachadora que veu para ali para sachar o millo, veu o invento, trouxo el de Cuba. E logo despois, cando apareceron os primeiros cepillos eléctricos, isto foi unha innovación tecnológica moi grande. Eu lembrame o bolígrafo, as medias de cristal que viñeron, cando había as outras medias e tal, e pareceron as de cristal, e non se gastan nunca. Inda que tal, pois o bolígrafo igual non se gastaba nunca, terminaba por gastarse, claro. E cando apareceron as primeiras motosegadoras, a Bertolini, a cual fai, calculo ben, por 7 guadañadores. Os tractores con arados de tractores. Eso foi unha evolución enorme. Penso que foi unha das máquinas e dos inventos máis interesantes que chegou ás casas dos labradores. Doa, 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 eres costureira, doa, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa. Non había nadie que tuvera coche. Que un home caía dunha escada, dunha obra, dun carballo, rompíase todo. Collíamolo nunha parihuela de madeira, nunha escaleira, e levábamolo. Todo a patas. Había que andar. Mientras iban levando o home hasta ali, baixaba unha persona á Serra de Outes, que había 9 kilómetros a buscar o coche para poder trasladalo a Santiago en un coche de alquiler daqueles Fores que había, ainda recordo un con roda maciza. Despois viñeron as bicicletas. Eu xa andaba con meu home na bicicleta para ir a Ponte, por exemplo, se non había que levar nada ás feiras, íbamos na bicicleta. Despois veio a Vespa, enseguida nos afiliamos a Vespa Club, e a partir de aí, pues todo o que se nos botara por diante. Sevilla, Asturias, todo. E logo, despois, xa apareceu o famoso 600, que foi o primeiro coche que prestou moitos e moitos e moitos servicios, e moitos privados serviron de taxistas ás súas anchas. Pero nos 600 xa despois a cousa era distinta, porque entón xa empezaron a levar a sogra e a abuela e aquela pandillita que éramos de máis marcha, pois entonces xa non foi o mesmo como coas Vespas.
as máquinas de coser, que co aumento de cosechas e de outras cousas, a xente pudo ir comprando en todas as casas, xa había unha máquina de costura para remendar. Pois no meu fillo, secador de mau, ben moi ben, que foi un adelanto moi grande. Estando no país da agua, nós non consumíamos agua bastante, porque en todas as aldeas, normalmente as que eu recordo, había unha fonte, e moitas delas tiñan unha presa pola terra que servía para coller esa agua, a máis para regar. A partir dos anos 68, 69, que empezou a vir o sistema hidráulico, foi cando a industria pegou un pulo para diante moi fuerte. Mira, a tal hora vai chamar o fillo de Alemania, ou pásasme este recado que é así, ou que morreu fulano, ou que aquele está enfermo. E o teléfono foi un tamén dos grandes adiantos que veu. Internet é unha cousa asombrosa. Eso de que tú agora mesmo che fagan unha consulta de Estados Unidos ou do Xapón e que a respondas en un minuto xa teñas a resposta, é asombroso. Doa, doa.